Que tal, Miguel? Supoño que contentos polo triunfo, un triunfo sufrido, a segunda metade o equipo non estivo realmente ben. Con que sensación vos marchades hoxe? Supoño que tamén contentos porque había moitos partidos que o equipo non conseguiu o triunfo na casa. Boas tardes, Javi. Pois sí, contentos por volver a gañar aquí en Riazor, coa nosa xente, 3 puntos importantes para seguir aí arriba. Bueno, sí que é certo que creo que unha primeira parte moi boa, que o equipo estivo dominando, conseguiu instalarse en campo contrario moito tempo, pasar moito tempo con balón e poñerse por diante. Sí que é certo que, bueno, que na segunda parte pues, costounos un poquinho máis, o Albacete veunos a presionar máis arriba, bueno, sí que bueno, aprender a xestionar un pouco mellor esas ventaxas para os próximos partidos, pero xa che digo, moi contentos, a verdade que no vestuario estábamos moi felices porque son 3 puntos importantes e agora hai que celebralos e disfrutalos. ¿Qué tal, Loureiro? Fran Hermida en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Le preguntábamos al míster, ¿no?, precisamente por esa primera mitad tan buena y donde habíais pasado muy pocos apuros y sin embargo un segundo tiempo donde la impresión que da es que os han llegado demasiado fácil, ¿no? En el campo, ¿qué percibisteis, qué cambios, aparte de que, bueno, con el 2-0 ellos estaban obligados a ir arriba, qué percibisteis para esa sensación de que os hacían daño con poco, con balones cruzados desde la banda, por ejemplo? Boas, Fran. Bueno, pues sí que nesa segunda parte eu penso que eles veñen a presionar moito máis agresivos, costanos un pouco salir, e a partir de aí pues, tamén hai un momento no que cambian o sistema, empezan a xogar con 4, acumulan moita xente en última liña, e sí que a partir de balóns largos e de profundidade, sobre todo pola banda dereita, pues, que nos empezan a facer un pouco máis de dano con centros, e bueno, quizáis tampouco con demasiado xogo ou que pasasen realmente demasiadas cousas, pero sí que é certo que esa sensación de balóns na área, de rechaces, e bueno, eso ao final o que termina por xerarche un estrés, por que non termines de salir e de conseguir pois, ter esa tranquilidade con balón. Tamén no fútbol pasa moitas veces, non? Que tes esa ventaxe 2-0, consiguen marcarche ese gol e, bueno, sempre está na cabeza ou na cabeza dos xogadores pois, esa posibilidade de que acabas de perder a ventaxa que tiñas, ese medo a que poda chegar o empate, non? Entonces, bueno, xestionar ese estrés, esa tranquilidade é o que digo, o que decía anteriormente, que non, que temos que mellorar, incidir sobre eso para ter máis control e para vivir os partidos con máis tranquilidade, pero é certo que bueno, que o equipo soubo sufrir perfectamente, que a nosa xente nos axudou moitísimo tamén aquí na casa e vai ser moi importante daqui ao final de temporada e hai que quedarse con eso, non? ¿Qué tal, Miguel? Pepe Torrente para la cadena COPE. A nivel personal, ¿cómo te estás encontrando en la parte izquierda? Ya sé que has jugado, ¿no?, en tu carrera y tal, pero de central izquierdo, sobre todo en la salida de pelota, ¿no? Porque al final la pierna, digamos, menos dominante tuya es la con la que tienes que jugar un poco hacia afuera. No sé si te condiciona mucho a la hora de sacar la pelota jugada desde atrás o incluso a nivel defensivo. No sé si te varía mucho el hecho de jugar como central zurdo en vez de como central diestro. Boas, Pepe. Bueno, pois como dís, xa o viñen facendo en moitas ocasións ao largo da miña carreira, entonces estás un pouco máis adaptado. Sempre digo que quizáis incluso é máis... O sea, cóstame máis sin balón que con balón, no sentido de que os perfís cambian moito e hai que traballalo e estar preparado para bueno, cambiar os comportamentos que hai no terreo de xogo. E con balón é certo que sobre todo últimamente vimos traballando moitos mecanismos cos mediocentros, que sí que teño moitas opcións e moitas salidas de pelota, entonces estou cómodo, non? Creo que sempre hai alternativas, que bueno, que sempre Jaco tamén está meténdose dentro, creando espacio para que poda recibir Jeremai, coa participación dos mediocentros, tanto de José agora como Mario, pois creo que sempre veñen cerca da saída de pelota e creo que bueno, que nos facilitan un pouco esa tarefa aos centrais e, digo, creo que nese sentido pois estou cómodo. Preocúpavos non sentirvos cómodos, non sentir que flúe o xogo durante os 90 minutos ou agora mesmo o importante é sumar e outros 3 puntos para a buchaca? Bueno, eu penso que son situacións normales do xogo, dos partidos. É prácticamente imposible nesta categoría ser superior aos rivais 90 minutos. Obviamente, traballamos para eso, queremos conseguir eso, pero é difícil, non? Os equipos todos teñen... refórzanse, veñen aquí encima a Riazor, que é un escenario que motiva aos equipos, vir aquí a tratar de rascar puntos. Penso que todos os rivais veñen con unha motivación extra, entón, bueno, é complicado, non? Si que temos que intentar, pois,
ir nesa dirección, tratar de controlar o máximo tempo dos partidos posible, pero obviamente sendo conscientes da dificultade que iso ten e de que haberá momentos nos que teremos que xuntarnos de defender, bueno, como a hoxe, que vai ser importante todo o mundo, e hoxe, por exemplo, Álvaro creo que tivo intervencións tamén moi importantes, e bueno, creo que eso forma parte do fútbol, ao final esas axudas que temos que dar todos, non, ese nivel individual que temos que dar todos, que eleva o nivel do grupo, pois neste caso hai que saber xuntarse, saber sufrir e defender tamén, non? E creo que hai que quedarse con eso e creo que é algo positivo tamén. Sí, Miguel, moi boas. Adrián Menéndez en Radio Marca en Directo. Quería preguntarche polo feito de gañar en casa despois de tanto tempo sen facelo, 2 meses e medio, non? Non sei se isto supón tamén unha liberación despois de partidos fora da casa que sei que conseguiron victorias, pero aquí estaba costando moito. A xente tiña moitas ganas de facelo, de celebralo, xa se viu o final tamén vos. O que dicía, non sei se isto supón unha liberación para vos. Boas, Adrián, non sei se tanto como unha liberación, pero sí moita alegría. Para nós é moi importante, sempre que viñen aquí dixeno, creo que gañar na casa, facerse fortes na casa, coa nosa xente, coa dificultade que ten para os rivais este estadio, creo que temos que xerar ese clima incómodo e a partir de vitorias é como se construe, non? Entonces, bueno, moi felices por eso, contentos, con ganas de seguir reforzando ese traballo e esas victorias, que van dar máis confianza a nosa xente, máis motivos para creer en nós, e todo eso vai dificultar máis os partidos na casa para os rivais, non? E unha vitoria pois, se disfruta mellor como amante da NFL e a Super Bowl, hoxe. Pois sí, supoño que esta noite quedarei para vela, coa dificultade que hai tamén para dormir despois dos partidos, aproveitarei para vela e obviamente cos 3 puntos no peto, pois vaise ver moito máis tranquilo e vaise disfrutar mellor. Miguel, queríache preguntar por un sprint que fas na xogada esta que rematas, que tes unha ocasión aí a balón parado, fas un sprint que recorres todo o campo para defender na área, chegar aí a molestar e que o tiro sexa malo. Canto tardaches en recuperarte desa carreira? Bueno, un pouco... Penso que é importante, non? Sempre incidimos moito neso tamén, nas xogadas a balón parado, en facer un bo balance defensivo. Además, hoxe sabíamos que era moi importante porque eles trataban de atacarnos, danlle moita importancia a esas transicións ofensivas e eses contraataques, e bueno, sí que tiña na cabeza que había que replegar rápido, é algo que intento facer sempre, que intento ter na cabeza, incluso, supoño que é defecto de formación pola miña vocación defensiva, e sí que intento, pues, cando estou arriba e acaban as opcións de rematar, pues, volver o máis rápido posible e tratar de axudar na defensa. Gracias, boa tarde.